Este próximo domingo 6 de marzo arrancará na Pobra o ciclo de teatro afeccionado organizado pola Concellería de Cultura. A primeira das citas correrá a cargo da compañía Teatro das Maniotas do Instituto de Brión, coa obra As do Peixe, de Bailadela. Pois imos comenzar este domingo, 6 de marzo, con un grupo de teatro do IES de Brión, que van Teatro das Maniotas. Son alumnas dun colexio que esa é a terceira ou cuarta vez que veñen a representar aquí unha obra pobra. Nesta ocasión van a facer As do Peixe, na que encarnan a 4 mulleres da conserva que van rememorando un pouco toda a súa vida, tanto laboral como personal, non? E esta obra está dirixida por María Dolores Santos e Ariadna Álvarez, que son as profesoras de aquí do centro. Seguiránlle o día 13 o Grupo Municipal de Teatro de Ribeira, coa obra O Rei Telesforo busca noiva, e o día 20 a Escola de Teatro de Narón, coa peza Noite de Reis. O encargado de pechar este ciclo teatral para este mes de marzo será o Grupo de Teatro A Pombiña, coa obra Socorro, o día 27. Dende o Concello fan unha chamada a participar nestas funcións. Nos creemos que o teatro ao final é unha manifestación artística que ocupa un lugar moi importante na nosa sociedade e onde fai que a veciñanza poida pasar un rato agradable e disfrutando, sobre todo nestes tempos que corren. Creo que é unha maneira moi importante de aprender a empatizar cos problemas sociais e, sobre todo, dende un tono de comedia, non sempre sacándonos un sorriso. As sesións serán todas gratuítas, os domingos ás 7 da tarde. Para poder asistir, as persoas interesadas deberán previamente facer a súa reserva na Casa de Cultura e Xuventude Raquel Fernández Soler ou a través do teléfono de contacto 981 83 15 45. A programación conta coa colaboración da Rede Cultural da Deputación da Coruña.